Cando eu empecei, eu ainda estaba no colegio. Moita xente non imaxina unha rapaza na batea. Pero é un traballo que se aprende e se mellora día a día. sempre houve mulleres no mar, pero eran invisibles. Eu empecei mariscando, pero hoxe tamén conto o que facemos. É unha maneira de darlle valor ao noso traballo. Eu fun criada nesto e non o cambiaría por nada. O mar deume un traballo e dou unha vida. O mar ten pasado, pero tamén ten futuro. Se tes ganas, aquí tes o teu futuro. Temos as mellores vistas do mundo. Non hai oficina nin rascacielos no mundo que teña as vistas que nós temos. Eso está claro.